Boa tarde a todos, vou falar outra vez eu de novo, mas esta vez vou falar acompañada de unha das miñas alumnas, de Ángeles, basicamente porque esta exposición, digamos que ela é a protagonista, non? Xa que é unha experiencia que está centrada nela. Ángeles é unha alumna que presenta a cegueira e que chegou por primeira vez ao noso centro, ao Instituto de Pastoriza, este ano. Entón, ante a súa chegada, unha das primeiras preguntas que nos formulamos dentro do centro foi como podemos adaptar todo o proceso de ensinanza-aprendizaxe e, sobre todo, como podemos aproveitar as novas tecnoloxías para ofrecer a mellor resposta educativa para Ángeles. Así que, tendo en conta isto, creo que unha das primeiras cuestións que debemos resolver, sobre todo tendo en conta o nome tan rimbombante que ten esta presentación de tiflotecnoloxía, non? É saber que é a tiflotecnoloxía. Bueno, para aqueles que saibades grego, que non é o meu caso, a tiflotecnoloxía significa o seguinte. Tiflo vén do grego, que significa cego, así que a tiflotecnoloxía é aquela tecnoloxía que está adaptada ás persoas cegas. Entón, neste apartado, Ángeles, que seguro que vai explicar moitísimo mellor que a min, verdade? Vai explicar cales son aqueles aparellos que axudan a facer a súa vida diaria moito máis fácil. Entón, vai a explicar, no primeiro lugar, que é a máquina Perkins. A máquina Perkins é unha das herramientas que yo utilizo. La máquina Perkins es como la máquina de escribir antigua, solo que en vez de escribir letras, escribe braille. El siguiente aparato es la línea braille, que me permite leer lo que aparece en una pantalla de un ordenador, ya sea de tablet, de móvil o de iPhone. El siguiente aparato es la impresora. Si yo quiero ver lo que hay en un apartado, esa impresora lo que hace es imprimirlo y así yo lo puedo leer. El siguiente es la termofón. La máquina termofón es una máquina que hace con el calor, hace figuras en relieve y así pues yo las puedo notar y sé cómo son. E por último temos o Victor Reader Stream. E por último está o Victor Stream, que me permite escuchar libros de texto, escuchar música, etc. Dicir que isto foi un dos últimos aparatos que pedimos a ONCE, xa que, bueno, creo que é moi útil, porque, por exemplo, para os diferentes temas, para os temas de esta profesora de Historia, de Matemáticas, pois o que facemos é colgar o tema en Google Classroom, entón, se lle pasamos un archivo en formato TXT a este aparello, o que fai é lelo, non? Transforma ese texto en voz. Entón, a finalidade del sería que ela dende a casa, pois de forma autónoma, poides estudar os temas de bioloxía, o tema de xeografía e historia, soa, digamos, en axuda da súa nai, non? Ademais, decir que esta liña de braille, que, bueno, trouxen aquí, xa que a temos a oportunidade para poder vela, non só permite ler, tamén como explicou ela, permite a lectura aquí en braille que vai saindo, ademais permite escribir, ela tamén a pode empregar para poder escribir nun documento de texto, tamén con estes botóns de aquí permite controlar os diferentes, digamos que, movimentos que podemos facer nun ordenador, non? Se queremos abrir unha ventá, se queremos darlle botón de inicio, todo eso podemos controlalo dende estes botóns. A incorporación da liña de braille, que tamén o fixemos este ano, dado que é compatible con todos os ordenadores que empregamos no centro, é compatible con este ordenador, mas tamén cos Chromebooks, que son os que empregamos no centro, foi basicamente porque é
é moi bo para aquelas materias, como por exemplo a materia de inglés, dado que para ela, por exemplo, saber como se escribe unha palabra que se está pronunciando diferente é moito máis rápido con esta liña de braille. Ademais, ten outros usos, como para a música, ela é moi boa en música, non? Entón, esta liña de braille tamén pode ler esas partituras musicais. E tamén para matemáticas, que cando estades cas ecuacións, que son moito máis complexas, non é como a nosa ecuación, que é moi visual, non é moi sinxela, pero a ecuación pasada a braille ten moitísimos puntos, non? Entón, ten moitísima información, e esta liña de braille o que faría sería transformar esa ecuación nesta liña, para que ela a poidese ler. Explicado estes instrumentos que se engloban dentro da tiflotecnoloxía, o seguinte apartado sería explicar un pouquiño como accede Ángeles a un ordenador. Para iso existen diferentes lectores de pantalla. Despois veremos un vídeo que vai ser moito máis ilustrativo que esta explicación, pero un lector ou un revisor de pantalla o que fai basicamente é ler toda a información que vai aparecendo na pantalla do ordenador. Entón, temos diferentes lectores de pantalla. Os máis recomendados pola ONCE é este, que é o IAOS. Digamos que a maior desventaxa do IAOS é que só está permitido só teñen acceso as persoas afiliadas, non? Entón, eu se quero facer unha proba de accesibilidade, o problema é que non podo. Así que tamén temos outros lectores de pantalla, como por exemplo o NVDA. O problema principal que encontramos ao NVDA é que neste caso sí que é gratuito, no outro caso non é gratuito, só ten acceso a xente da ONCE, non? Neste caso é gratuito, podemos descargalo no ordenador, pero o maior problema era esa voz tan metálica que, comentaronme últimamente que ahora sí que se pode cambiar, pero antes tiñan a voz moi metálica, entón cando comezou Ángeles no noso centro con este lector, pois a verdade é que era bastante molesto. De feito, ela sabe que unha das primeiras cousas que eu aprendín foi a apagalo, a desconectalo, porque non se podía a veces nin traballar. Entón, tratamos de buscar un revisor de pantalla que fose cunha voz moito máis natural, non con esa voz tan metálica. Así que, dentro do centro, recomendáronme o Chromebox, que é compatible cos Chromebooks que utilizamos. É gratuito e ten unha voz moi natural. Para que nos entendamos, ten esa voz do Google Maps. Non obstante, tamén temos outros lectores de pantalla, como é o VoiceOver, que neste caso só está disponible para os dispositivos con sistema operativo de iOS, para aqueles que teñen a maza por detrás, non? Os móviles, iPhone, iPad. E para Android teríamos o Tollback. Con estes lectores de pantalla que fixemos? O que fixemos foi buscar aquelas aplicacións que nos permitisen realizar actividades con Ángeles. Por que digo buscar? Pois basicamente porque, ainda que nos parece que non, case todas as páxinas que visitamos teñen algún problema de accesibilidade. Case todas as aplicacións que temos no noso móvil, ese lector de pantalla non as lee. Hai algúns campos que son imposibles de ler, outros saltaos, é dicir, estamos saltando esa información, entón non é accesible. Así que, aproveitando que o noso centro, supoño que, xa fomos contando, tanto Teresa como Nacho, en outros anos, temos integradas as Google Apps, pois miramos, e a verdade é que tamén son accesibles, así que o que tratamos de buscar foi integrar, buscar a maneira para utilizar estas Google Apps, non? Xa que o resto de alumnos empregan todas as aplicacións de Google, pois porque Ángeles non as pode empregar. Así que parece que non, pero para lograr que isto fose accesible, lograr saber como utilizalo, porque de verdade costou bastantes meses, estivemos bastante tempo para poder poñer todo isto en funcionamento. Algunha das aplicacións que fomos empregando, por exemplo, foi a de Gmail, a dos correos electrónicos. Por que comezou con esta? Cando chegou ao centro, unha das primeiras cousas que traballei con ela foi a escritura de correos electrónicos, basicamente porque non había traballado na educación primaria. Eu creo que é esencial. Ás veces non hai que centrarse só nos contidos de libros, non? Senón tamén noutro tipo de contidos que favorecen a autonomía das persoas. Así que fomos traballando, sobre todo ligando e aproveitando esas materias de lingua galega, lingua castelá, e o que fixemos foi, en lugar de enviar cartas, este típico exercicio de escriba unha carta A, agora eu creo que xa non se envían cartas, ou polo menos non as envío, así que facemos o de enviar mails. E o que lle decía, por exemplo, pois imos enviar un correo electrónico, verdade, Ángeles, a unha amiga, e despois íamos enviar un correo electrónico a unha profesora, traballando desta forma os diferentes rexistros.
Despois empregamos tamén o Google Classroom. Neste sentido, o que se foi facendo en Classroom foi unha aula virtual. Entón, Ángeles o que tiña era para cada materia unha aula virtual. O que queríamos facer era, en esa aula virtual, ir colgando todos os recursos, todos os temas, diferentes vídeos, para que ela puidese repasar para os exames. Aquí temos un exemplo, non? Este é unha foto, un pantallazo da páxina de Google Classroom, na que se ve que se pode acceder a clase e tamén que se pode acceder a esta carpeta, que para min é moi importante. Por que digo que esta carpeta é moi importante? Porque Ángeles, digamos que non ten acceso a unha libreta en papel para poder coller apuntes, non? Entón, o que fomos traballando, por exemplo, en todas as materias, cando comezamos as clases, era o de coller apuntamentos. Por exemplo, nas clases de galego, non sei se te acordas, pero nas clases de galegos, pois o que facíamos era entrar nesa carpeta e era como a nosa libreta digital, xa que eso ten acceso a Drive, entón ela tiña todos os documentos colgados na internet e podía acceder. Entraba na carpeta, buscaba os últimos apuntes que tiña collidos dese día, entón ela, de maneira autónoma, foi o que fomos traballando durante todo o curso que estíamos xuntas, ia collendo na clase o que ia dicindo o profesor. E todo isto, grazas á incorporación desta carpetiña, que de verdade que é moi útil, porque é como unha libreta digital, incluso creo que é máis útil que as libretas que teñen o resto dos alumnos, non? Porque o que tratábamos de facer era, en lugar de... Cando chegou ao centro, ela viña de traballar cun pendrive, cun lápiz. O problema desto é que ten que ter unha axuda externa, non? Ten que ter unha persoa que conecte ese pendrive, que meta os documentos nesa memoria USB, e desta forma era ela quen podía controlar e quen podía acceder a toda esa carpeta e toda esa libreta digital, como eu lle chamaba. Bueno, para que podades ver como funciona un revisor de pantalla, que eu creo que é moito máis ilustrativo, teño aquí un vídeo, a ver se funciona, na que se ve como se accede dende un iPad, que ela ten un iPad, horizontal, ao Classroom. Entón, ela collería o iPad, é unha pena que non o podemos conectar, pero bueno, temos este vídeo. Ela collería o iPad, encendería ese revisor de pantalla, que no caso de iOS e o VoiceOver, é un dos máis accesibles, o malo, xa dixen antes, é o prezo, non? Pero é un dos máis accesibles. Tería que ir por toda a pantalla ata chegar contactos, reloj, a Google Classroom. mapas, casa, vídeos, notas, recordatorios, iTunes Store, App Store, iBooks, ajustes, Classroom. Aí están as diferentes aulas apuntarse a unha clase, virtuais. Educación física, opciones, un novo obradoiro de música, opciones, refuerzo de lengua galega, por cada materia, ¿no? Opciones, lengua castellana, opciones, refuerzo de inglés, opciones, refuerzo de geografía e historia, 1, menú, botón. Refuerzo de geografía e historia. Entón, por exemplo, ela se quere entrar nun tema, o que sería, teria que ir guiándose ata chegar ao tema que ela quere, que neste caso, por exemplo, pues sería este tema de prehistoria. Daríalle clic 15 de abril, asignada, atrás, e xa podería entrar no tema. Bueno, unha vez chegado ao tema, vou ler xa aquí. Step 7, a prehistoria. Anotar este archivo. Abrir en otra aplicación. Tema 7, a prehistoria, introducción. A prehistoria é a etapa máis longa da historia da humanidade, que comprende desde hai 5... Bueno, vemos que é un proceso, digamos, que necesita tempo, non? É un proceso que necesita tempo, non é como o resto dos alumnos, que chega a clase e xa pode coller apuntamentos, senón que necesitamos ampliar eses tempos dentro da clase. Decir que o uso desta ferramenta tamén era porque o resto de alumnos pois a empregan, non? E tamén porque é unha ferramenta que é tanto accesible e tamén gratuita, podendo empregar así os recursos que temos no centro. Volvo aquí ao modo de presentación. Vale, despois fomos empregando os Google Docs, xa que os Google Docs son tamén accesibles, a diferenza de Microsoft Office, pois necesitamos no Office pagar esa licenza, non? Entón, Google Docs permitíanos traballar tanto en liña como se non tiñamos internet.
Ademais, tamén aproveitamos o programa de escritura de voz, que aproveitamos, acordaste, cando estábamos na biblioteca, a veces, para traballar sobre todo a escritura de inglés. Non, porque ela sempre decía, bueno, que a mí o de inglés, o de escribir non me gusta. Pero como ela pronunciaba moi ben, pois o que facíamos era, con esa escritura por voz, ela ia falando en inglés, esa ferramenta de escritura por voz ia escribindo. Desa maneira, ela tamén podía escribir en inglés. Ademais, se conectásemos a escritura por voz, bueno, o ordenador, a liña de braille, pois tería transcrito e podría saber como se escribe esa palabra en inglés, para poder comprobalo, porque ás veces, bueno, pois sempre dubidamos, non? Todos os arquivos de Google pois quedan almacenados en Google Drive, desta forma pois na casa ela seguía traballando, non só na escola, senón que podía acceder a todo o que íamos facendo cos diferentes profesores pois dende calquer punto. Ademais, tamén incorporamos os formularios de Google, que tamén son accesibles, que, bueno, cando comezamos había algún erro que eu non daba feito para que lese ás veces as preguntas, non sabía por qué, mas agora xa está solucionado. Así que tamén se poden empregar para as persoas con cegueiras formularios de Google que nos permiten realizar actividades de seleccionar, bueno, diferentes actividades, sobre todo empregaba para actividades de seleccionar, de as típicas de ABC, e tamén exames que son autocorrexibles. Despois, o Google Calendar foi unha das últimas ferramentas que decidimos empregar. Empezamos empregándola Cristina e máis eu. Cristina é a profe de atención domiciliaria, moitas grazas por vir. Por que decidimos empregar? Bueno, pois porque ás veces era moi difícil poñernos de, bueno, saber o que estaba facendo unha, planificarnos, entón unha das ideas que tivemos foi coller o Google Calendar, non? E dicir, bueno, pois este día que fixeches con ela. Entón, eu a partir desa planificación ia planificando cando ter exames, cando poñerlle o seguinte tema. E despois, outra dos usos, que, bueno, este ano non nos deu tempo, non? Pero sería para o ano que ven, porque creo que é moi útil, sería utilizar este Google Calendar como axenda digital. Xa tenemos a libreta, non? Ahora faltanos a axenda. E por que digo como axenda digital? Pois porque ela tamén de maneira autónoma na clase o que podría facer sería, imaginade que se pon pois unha tarefa de o típico, unha redacción para a fin de semana. Pois ela na clase pois apuntaría luns redacción de, e así ao chegar a casa podría revisar co móvil ou co ordenador cando ten que entregar as diferentes tarefas. Vale, outra das cuestións coas que estivemos traballando, non? Das dúbidas grandes que tivemos, como, por exemplo, a profesora de bioloxía, que nada máis comezar díxeme, é que eu non sei como podemos adaptar esta materia, porque é moi visual, non? Así que, a continuación, o que vou explicar un poquinho son aqueles recursos que empregamos con aquelas persoas que teñen ben ou discapacidade visual, é dicir, que teñen poucos restos, que ainda teñen resto visual, ou cegueira, é dicir, que teñen unha perda total. Así que, en primeiro lugar, temos as láminas plásticas, que trouxen aquí un exemplo. Estas son as láminas plásticas que se fan con esa máquina de termoform que explicou antes Ángeles. Estas láminas, pois, por exemplo, esta explica un volcán. Entón, esta empresa, a silueta, non? O malo destas láminas plásticas é que ás veces custa moito pois encontrar as diferentes partes, así que tamén se pode incorporar, por exemplo, láminas con diferentes texturas. Ademais, teño aquí unha lámina que me trouxo a once, o cable este non vai a caer, que son un mapa mundi, vou enseñalo porque, bueno, xa que o temos aquí, é un mapa mundi de, non creo que este é o mapa de relevo, o que trouxen hoxe. Para que vexades tamén non só todo o espazo que necesitamos para traballar os diferentes recursos. Aquí está, este é un pouco máis, está a cor, este moito mellor. Este sería, por exemplo, un mapa xa a grande escala feito con esta mesma máquina, un mapa de relevo. Bueno, decir sobre isto, unha pequena cousa, que, por exemplo, como vemos nós, non? Que tamén é importante explicalo para ver como entendemos nosa realidade. Por exemplo, se eu vou ao Museo do Prado para ver as meninas, o primeiro que vexo, que vai ser? Vai ser o Museo do Prado. Mentras que se ela quere interpretar isto, o primeiro que vai ver non vai ser todo, senón que vai ver unha pequena porción da realidade.
É dicir, que a nosa visión, a nosa percepción da realidade vai do global ao particular, mentras que a súa vai do particular ao global. E por iso é moi importante o de respetar os tempos, non? Non chegar e dicirlle, a ver, ti que crees que é? Que crees que é esta parte da lámina? Porque é imposible que poida, digamos que, entender todo isto en moi pouco tempo. Necesitamos esa, digamos que, adaptación de tempos. Ademais, tamén podemos empregar representacións en miniatura. Estas representacións son como os típicos xoguetes dos nenos pequenos, non? Por exemplo, se estamos dando os animais vertebrados e invertebrados, podemos coller esas figuriñas, que o único que habría que explicar, a única desventaxe desas figuriñas é explicar, digamos, as proporcións, non? Pois, se damos unha figuriña dun can e ao lado damos unha figuriña dun grilo, do mesmo tamaño, pois podemos ter a interpretación de que teñen o mesmo tamaño, non? Podemos chegar a esa mala comprensión. Así que temos que explicar sempre é tan grande como, un elefante é tan grande como, e facer o exemplo con algo que sexa coñecido xa por ela. Pois é tan grande como, eu que sei, como unha furgoneta. Vale. E, ademais, para ter tamén representacións, agora que os centros tamén teñen impresoras en 3 dimensións, tamén podemos facer uso delas. Dado que hai cousas que, por exemplo, non van ser poder representadas nun plano, non? Eu, por exemplo, se quero representar, se quero darlle un exemplo de que é un cubo, non vou representar un cubo nunha lámina, non ten sentido, non favorece a comprensión dese concepto. Así que o que podo facer é darlle esa miniatura, ou tamén, se quero explicar algo, podo darlle, se non hai esa miniatura ou é difícil de encontrar, grazas aos profes tamén de tecnoloxía do centro que me foron guiando coa da impresora 3D, podemos facer diferentes proxectos. Isto é do tema de xeografía e de historia que comezamos agora co tema de Exipto e Mesopotamia. Entón, como vin que no repositorio había esta figura, pois dixen, bueno, pois vamos a aproveitar e vamos a comezar a darlle tamén uso na aula de PT a impresora de 3D. Unha das desventaxas das impresoras de 3 dimensións é que, o malo é controlar ese programa específico, non? Pero, actualmente hai moitas figuras en repositorios, así que tampouco é tan complicado. Xa por último, comentar algúns recursos educativos digitais, xa que xa como dixen, non hai moito que sexa accesible, así que fixen aquí unha pequena selección dos que coñece Ángeles, que, por exemplo, dentro dos programas específicos de matemáticas está o Lambda, que agora vai a pasar a ser EDICO, ou que se vai a empregar, que é un programa específico que che permite realizar todas as operacións, as diferentes operacións, ecuacións, todo. Entón, o que poderíamos facer despois é pasalo a esta liña de braille, para que ela o pudese ler. Tamén podemos descargar libros. Como lee unha persoa que non ten visión? Pois hai este xestor de libros na ONCE, a través do cal se descarga, hai diferentes formatos, pero para entendernos en formato sonoro, os diferentes libros, non? Tamén hai aplicacións que sí que son accesibles, como o Word Reference, que nos axudan a traducir, e tamén o Google Translator. Ademais, hai algunha aplicación que nos axuda a, se temos un texto escrito, esta aplicación, o TextGrabber, o que fai é lernos o texto, é dicir, pásanos ese texto a voz. E xa por último, o TapTapSee, que tamén nos serve para favorecer a autonomía, non? Estes, digamos, que igual eran un pouco contidos máis, aplicacións máis educativas, a última servenos un pouco máis para a autonomía, dado que, por exemplo, se eu non sei que é o que teño diante, collo o móvil, sacolle unha foto e identifica o obxecto. Para que nos pode servir tamén? Pois non só obxectos, senón tamén as cores. Se teño unhas zapatillas que son do mesmo modelo, teño unhas brancas e teño unhas rosas, pois como os vou diferenciar? Co móvil, a través desa aplicación, pois fai esa lectura, non? Estas son as zapatillas que son brancas, que son rosas. Ademais, dicir tamén que tamén fai o recoñecemento de persoas, non? Sacaslle unha foto, diceche incluso, faiche unha descripción, é morena, non sei que, e tamén da idade, tamén fai unha descripción así un pouco aproximada da idade, sí. Non, isto non o vamos a facer aquí en directo, porque igual quedamos, non sei, un pouco mal, pero sí, tamén fai unha aproximación da idade, entón, despois o que podemos facer é etiquetar a esa persoa, non? Dice, esta persoa,
descríbeme a min mesma, entón etiquetas, e di, esta é Patricia. A seguinte foto que saques, pois xa che vai dicir o móvil, estás sae Patricia e Ángeles. Dicir que estes son algún dos recursos educativos digitais, algúns máis, mas sí que eu creo que se debería seguir avanzando cara a creación deses recursos que sexan accesibles para todos. E xa por último, agradecer sobre todo a Ángeles a participación nesta experiencia. Moitas grazas por vir, xa que ti eres, como xa dixen antes, De nada. a protagonista. E tamén, moitas grazas sobre todo a familia por toda a colaboración ao longo deste ano, a Cristina, que tamén o traballo que levas feito, a todos os profesores, tamén en especial a Rosa da 11. Moitas grazas.